O Concello de Noia pon en marcha novas actuacións en materia de saneamento e abastecemento, tras a recente aprobación do orzamento municipal. A primeira intervención realizarase no lugar de Albariza, onde se executará unha rede separativa para diferenciar as augas fecais das pluviais, ademais de mellorar o sistema de depuración. Logo da aprobación do orzamento municipal, pois nos permite levar a cabo unha serie de inversións. A primeira que vamos a levar a cabo no eido do saneamento é no lugar da Albariza. Vamos a conectar tanto o saneamento fecal como pluvial, unha rede separativa, e conectar tamén unha fosa séptica que dé abastecemento a ese lugar. Ademais, a actuación servirá para dotar de auga potable municipal a esta zona, que ata agora carecía deste servizo. Tamén se vai aproveitar para facer a comitiva da auga, que era unha aldea que non ten auga potable do Concello, auga potable municipal, e vai se aproveitar para dotar de rede de abastecemento de auga. Segundo explicou o edil, as obras executaránse por administración, é dicir, con medios propios do Concello, o que permitirá un importante aforro económico. É unha obra que se fai por administración, o que nos vai a permitir un aforro aproximado de 60.000 euros na súa execución, e que se vai a facer mediante o Departamento de Obras e Augas. O responsable municipal destacou que esta fórmula de execución recupera unha práctica que levaba anos en aplicarse. A práctica que nos últimos 10 anos pois deixouse de facer estas obras por administración e que tras os reforzos que se fixeron nas distintas brigadas, pois agora nos permite afrontalas pois de xeito propio, non? Esa é un pouco a dinámica que vamos a seguir. Unha vez rematada a intervención en Albariza, os traballos continuarán noutras zonas do municipio, como a Rúa Brasil. Vamos a facer a separativa tamén na Rúa Brasil e no Lorenzo da Armada en San Lázaro. Vamos a seguir dando pasos para mellorar esa rede de saneamento que tamén afecta directamente cos bancos marisqueiros e tamén ca contaminación da ría. Dende o Concello subliñan que estas actuacións non só mellorarán os servizos básicos á veciñanza, senón que tamén contribuirán á protección ambiental da ría e dos bancos marisqueiros, un dos principais motores económicos da vila.